Que dixo? 7 de xullo. 7 de xullo. Que dixo? Perfecto, perfecto. Xa Pero ven da taberna, el ven da Para taberna. intimar un poquinho máis, onde estamos? En Pontevedra, boa vila. Sí, En Pontevedra. Vos é que estábamos en Vigo con tanto lucerío. No Pazo da Cultura? Perfecto, moi ben, perfecto. Moi ben, Eduardo. Fixemos unha viaxe espazo-temporal perfecta. Ben, nos, a ver, nos últimamente atiramos casi sempre. A ver, nos antes viaxábamos no tempo nunha máquina do tempo. Sí, era un pouco rudimentaria. Era un barreiros, isto claro. Sempre había pequenos desaxustes, atrasos, máis agora... Agora viaxamos no coche oficial da Deputación de Ourense, levamos de piloto a Baltar, a veces vai de copiloto, e mi madriña, chegamos antes de tempo a todos os sitios. Aplaudir, si queredes. Donde estés, Xosé Manuel, este vai por ti. É unha pasada. Non só iso, non só iso. E tanto que é unha pasada. Temos unha colección de selfies cos flashes do radar. É maravilloso. Temos un book. Fixemos un book directamente. De feito, hai algunha foto que non se nos ve, porque coa velocidade as cámaras ainda non captan esa velocidade. Eu saio despeite algo. Aí están aquí. Pontevedra, Pontevedra. Mira unha cousa, Pontevedra xa é independente. Pues, no sé. Dubidan. Son galegos, seguramente, se dubidan. E outra cousa, Ence segue na ría. Que va, Que non, seguro que non. Verdad que non? Non. Sí, sí. No, Rosalía, onde vas? Rosalía, Vou onde vas? poñer un petardo. Xa está ben. Galiza, non debes chamarte nunca española, que España de ti se esquece cando es ai tan fermosa. Rosalía, por Deus. Veñeme arriba. Mi madriña. Pero non ves que non vimos a iso, que además podes ferir sensibilidades. Aproveito o momento, a circunstancia, me veño arriba, Eduardo. Non vimos a eso, vimos o que vimos. Mira, ímos empezar por presentarnos, verdade? Non fai falta, Eduardo, xa nos coñecen, penso eu. Ti pensas? Son xente que non son unha panda de indocumentados e indocumentadas, Eduardo. Seguro. Teñen certa base intelectual. Pois imos xa a partir de aí, porque donas e cabaleiros, nenos e nenas, ladies and gentlemen, tedes a sorte, o privilexio e orgullo de ter fronte a vos a gran dama das letras galegas. Chega dende Camiño Novo, Concello de Conxo, actualmente Concello liberado de Santiago de Compostela, a grandísima Rosalía de Castro. Ai, que me boto a vos. Que me boto a vos, por favor. Ai, que maravilla, está me petando o corazón no peito de tal maneira que vou botar para fora, da igual, porque total Pois imagínate, o concello que vou, empétame todo. Xa está bastante morto. Ben, como vedes, veño moi ben acompañada, como podedes comprobar e observar. El que pasa, que igual non o recoñecedes tanto, porque non ten o marketing, nin o merchandising tan desenvolvido como a min. Estamos xa cun plan de chapas, pero aquí onde o tedes, este un dos grandes bardos da literatura galega. El foi quen de compoñer verso tras verso un dos grandes, great hits da nosa literatura, da nosa música mesmo, porque aquí onde o tedes é o creador, o autor do himno nacional. Aquí, dende a beira do río Anllóns, moitas veces mete os pés nas augas do río Anllóns. Dende Ponteceso, o mesmísimo Eduardo Ponda! No, por favor. No, Viches, Eduardo. Que te decía eu? Sentade, por favor, sentade. Non se levantaron, Eduardo. Viñeme arriba tamén. A ver, o himno é que son 4 versos. Mira, Valeroso Chan, Fogar de Berogán, como yo, de los suaves. Chan, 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 ala. 4 discos. Asonante, rima sonante todo. Consonante, asonante. Eso fai no calquera. Claro, hai algo que... E ahora, sí. A ver, que se presenten eles, elas. Como vos chamades? Que dis, Eduardo, que dis? Como se van presentar? É cuestión de educación. Primeiro nos presentamos nós e ahora preséntanse eles e elas. Que tan protocolario es. Nin que estiveramos na coroación, Eduardo. Que non, Eduardo, como se van presentar? Se aquí hai centos de persoas, Eduardo. E que máis ten? Non ves que estas galas son rapidísimas, superdinámicas, que casi non leva tempo? Dixeronos que había que enlear. Pois vamos, que se presenten, home, que se presenten. A ver, Eduardo, resumindo, todo o que ves aquí, este pórtico da gloria, é o panorama musical galego, Eduardo. Aquí tes, é como unha partitura espectacular. Corcheas, semicorcheas, fusas, semifusas, un silencio de negra. É unha cousa espectacular, Eduardo, mira por aí. Son músicos. Sí, é músicas. Pobriños, verdade? Non sei se escribirlles un poema. Sí, verdade. No, para, que mellor é autoridades. Sí, autoridades. Está algún... que soy algún concellero, concelleira. O alcalde. Ai, está o alcalde. O conselleiro. O presidente da Xunta. Ai, o presidente Está o presidente da Xunta. Ai, me poño moi nerviosa.
A ver, en o 2023, Quen era? Fraga, está Fraga. Don Manuel, está Fraga. No, 23 no, 23 non, no 23 Feijóo. Está Feijóo no 23. É Feijóo, non? ¿Dónde está Feijóo? Está Que se Feijóo. levanta al verte. Onde está? Quen é? ¿Quién está ahora de presidente? ¿Quién está de presidente? Ai, Rueda. Quen é ese? Non sona de nada, Rueda. Ten nome de viño de fora. Rueda. Viño Purrela. Eso que... Eso non... Se chama Barrantes. Si fora Barrantes ou que sei. Pero, por favor. Estará pixelado. O Alvarito. Ai, non me valía Alvarito. Pero, digo eu, será un bolseiro en prácticas. Ah, ya me está un temporal. Igual, sí. No, pero bueno, supoño que ustedes a preguntar que facemos estes dous persoeiros decimonónicos, Retrovintage. mesmo retrovintage, nesta moderna gala dos premios Martín Kodax da música. Sí, o que non Boa pregunta. Sí, o que non sabe de nós, Eduardo, amigas e amigos, é que alá, por mediados do século XIX, nos tiñamos un dúo musical. O dúo Vaguedades. Lembras. Por favor, como botaba a lingua, vai. A Coruña. Que ben nos conservamos, Mira, traigo. Hai 2 séculos desto, 2 séculos. Parece que non pasa un ano por nós, Non. Mira, que ben se está no Panteón, verdade, Eduardo? Que pelazo tiña daquela. E que éramos, Rosalía? Conta. A ver, éramos das bandas máis coñecidas naquela altura. Tiñamos moitísimo éxito. Bueno, como decíamos, a mediados do século XIX, nos petábamolo, verdade? Tanto que petábamos. Mira, fuimos número 1 da MTV, da BBC. Da ITV. Tamén. Sí, despois, aparte... Fomos aquel programa... O Luar, fomos a primeira banda, o primeiro dúo que actuou no Luar. Sí, como se chama aquel rapaz revoludo? Sí, un pequeniño, coas fazulas vermellas. Tiña pinta de castrexo. Reynoso. Superpiñeiro era outro. Galloso. E que sería de Galloso? Pois estará morto, pobre. É que eso xa é unha barbaridade, eso nin informol. A ver, pois, era unha institución. Era así, daquelas. Ao Panteón non o trouxeron, Estará en San Amaro. Estará, claro. Estará en San Amaro. Tamén gañamos moitos premios, Bueno, todos, de todos. Gañamos, por exemplo, un Grammy, non dos de Marcial Dorado, non, deses non. No, por favor. Aplaudir a Marcial Dorado, que levamos unha noite, Marcial Dorado, Baltar, todo el narcotráfico. Ya digo, narco y tráfico, que non se entenda mal. Además a estos, que son músicos, estos de Grammys entenden, mulleres. E tanto que entenden. De Grammys, de lonchas, de todo. De todo. Veña, un polo a feira. Que che iba a decir? Que máis premios ganamos, muller? De platino. Non tamén que si non insistas. Non insistas. No, mira, gañamos o Benidorm Fest, verdade? Sí. Bueno, fuimos a Eurovisión, o La Voz Kids, La Voz, tú sí que vales, bueno, de todo, ganámoslo todo. Todo. Ganamos todo. De todo, gañamos de todas. Todo non. No, hai unha cousa que non gañamos, un premio Martín Kodax. Isto non. É a verdade, non temos. É a verdade que tendo en conta que levamos 200 anos, case 200 anos de trayectoria, igual un de honra, un honorario, como lle digades vos, igual ben nos cadraba, non? Collemos un... A ver, non é por nada, pero vos non entenderedes porque ahora estades aquí a full equip, verdade? Sí. Pero daquela non había premios da música galega. Que non había nada. De feito, daquela non había nada. Viñamos dos séculos escuros, era un horror. Claro, a ver, vos ahora estades moi mal acostumados e acostumadas, pero ser músico no século XIX en Galicia era moi jodido. Sí. No, era unha precariedade brutal. Tremendo. Brutal, claro. Vos poñer un exemplo... Eu sou de pensar lo que me desgarro. Isto vai vos parecer unha loucura. Pero mirade, no século XIX, un músico galego para sobrevivir mínimamente tiña que estar en varias bandas. 4 ou 5, como mínimo. Imaginadvos que loucura eso para cuadrar as xendas de ensayos, de bolos. Era un lío. Eso era un sin vivir. Era unha enleada. Pero claro, agora todos vos, pues, que no 2023 tedes de todo, que non vamos ter. Tedes espazos para poder promocionar a vosa creatividade, a vosa música, tedes radios, televisións, tedes internet, medios de comunicación, o voso dispor,
que xa a fede a música galega. Digo, quita xa a música galega, que está a música galega todas horas. E estos aquí sentados cobrando royalty. E logo está o Xacobeo tamén. Veña a dar cartos ás gallas, música galega. Veña cartos. E veña a organizar festivais, como por exemplo, Son do Camiño. Que bonito nome lle puxeron, verdad? Seguro que estades todos e todos vos aí no cartaz de Son do Camiño, Sí ou non? Ui, creo que nos metimos en terreos fanganosos. En fariña, como diría. En fariña, que sí, mellorando Laura Nubiña. Que máis? A que necesitas Son do Camiño? A ver, por favor, pero si temos unha creatividade e un talento infinitos, temos a forza e a enerxía dese océano Atlántico con mar bravo, e vos surcades esas ondas potentes sen ningún problema, porque sodes un orgullo e un exemplo para a humanidade. A música galega. Aplaudides vos a vos. Sí, sodes potencia absoluta, sodes vatios e decibelios da imaginación. A música galega é un referente en todo o universo intergaláctico. A nosa música tradicional é amada en todo o mundo, e a música galega resistiu mesmo a longa noite de pedra franquista. As nosas bandas populares son referente en todo o Estado, que digo, no Estado non me chegan eses ferrados, en toda Europa máis alá. As verbenas, somos unha potencia en festas e en verbenas, e ademais temos bandas consolidadas, artistas emerxentes que ferven como as furgas de Ourense, me decir de Vigo. De Vigo tamén pode haber. Ponche unha lía, Abel Caballero, enseguida, E froito dese traballo, dese talento, temos esta enorme convocatoria dos premios Martín Kodax da música. Unha cita enorme, xenerosa, necesaria, totalmente consolidada. Así que... Donas e cabaleiros, nenos e nenas, iso mesmo, chavalada, rapazada, purilada, xente toda, benvidas e benvidos á 10ª edición dos premios Martín Kodax da música. Arriba, arriba, non. Ímolo pasar de maravilla, claro que sí. Imos flipar, sobre todo, con todas e con todos vos. Hoxe celebramos o 10º aniversario destes premios Martín Kodax da música. E isto é unha celebración que merece algo especial. E non pode haber celebración sen un viño galego. E moito menos isto, así que temos unha misión encomendada pola Asociación Músicas ao Vivo, que tivo a ben resucitarnos dali dende o Panteón de Galegos Ilustres para presentar esta gala. E esta misión foi un esforzo físico moi importante e mesmo nos escoceu por momentos, pero aquí estamos moi contento e moi contenta, porque imos elaborar, como se tratara dun laboratorio enolóxico, un viño para esta gala, un viño suculento, gorentoso, refinado, requintado e sobre todo ben afinado, viño galego. Como escribín eu alá polo 1880, sen amar que alegra esta vida e perde o sol o seu brillo, deixa que o sorbo postreiro beba do celeste viño. Din que dorme o privado no leito, ancho dos fondos olvidos. Ambos, pois, xuntos bebamos deste bosque antros espiños. Bebamos xuntos e xuntas deste viño galego, un viño a altura desta gala. Así que, donas e cabaleiros, sempre que vindemos, fagámolo con viño galego. Arriba! All right! Aquí están, estos son... Con todas e con todos vos, este navío potente aquí da banda de estribor. Temos a unha muller senlleira na fura de diante, adiantada a súa época, a primeira membro correspondente da Real Academia Galega, dende Ourense, con todas e con todos vos, ao baixo e a todas as cordas que se poñan por diante, Clara
rachando co coiro, driblando co metal. 1, 2, 3 do rexurdimento, outro dos grandes bardos deste país, dende Celanova. Aí, batendo no coiro, o mesmísimo Curros Enríquez. E da outra banda, a maquinaria, Sound System, dende Fenfiñáns, un albariño que foi construindo o país, verso tras verso, o mesmísimo Ramón Cabanillas. Donas e cabaleiros, nenos e nenas, é un orgullo para nos presentarvos a banda da Gala. Oitava maravilla, o quinto elemento, Garboso, elegante, o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, refinado, brillante. O viño galego. Nunha gala serán festa, ruada, espadela, tasco, fiadeiro, foliada. Brancos, tintos, danos e espumosos. Seguimos preguntando que din os rumorosos. ácido, amargo, xeneroso, abocado, alegre, maduro, carnoso, afroitado. En mesas, barras, comedores e altares, os tempos son chegados dos bardos das edades. Oitava maravilla, o quinto elemento, Garboso, elegante, o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, requintado, brillante. o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, O máximo exponente, o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, pra xente exixente. o viño galego. Brindemos esta noite con Pondal e Rosalía, Ribeiro, Barrantes, Codello, Mencía. Que nunca nos falte unha copa de albariño, como chove miudiño. Unha cunca de garnacha, loureira, o ribeiro, que molle a falleta, o fole, o puntei. Teu cabelo e viño branco, tus rizos tinto, teus ollos augardente, quero beberte a bicos. ¡Iha! Oitava maravilla, o quinto elemento, María Mendoza, o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, Lu Fernández, o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, Félix Rodríguez, o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, Rey DJ, o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, Garboso, elegante. o viño galego. Oitava maravilla, o quinto elemento, Refinado, brillante. o viño galego. Vamos. Moi boas noites, Pontevedra, e viva o tecno low cost. Donas e cabaleiros, mantedes e bater de palmas para recibir a Felipe Marta de Antena Miño, SOS Heavy Metal Radio Show. A entregar os premios. Muito obrigado. Antes de mais e antes de começarmos a revelar o nome dos primeiros premiados da Gala Martim Kodax, queria agradecer, portanto, à Associação Músicas ao Vivo e aos Prémios Martim Kodax a oportunidade de Portugal se fazer representar aqui nesta grande festa da música galega através da Antena Minho e Correio do Minho, Jornal Correio do Minho, ajudando assim a estreitar os laços de amizade entre Portugal e a Galiza. Muito obrigado a todos.
E a primeira categoria desta noite é precisamente para o metal e heavy. Lost Minutes. You Can Fly. Arritmia. Ora, muito bem, e o premiado da categoria Metal e Heavy são precisamente, suspense, Arritmia. Guau, que fodido dar o primeiro discurso, non? Bueno, máis fodido sería non dalo, tamén vos digo, pero o primeiro, eso sí, quero un aplauso grande aí para Lost Minutes e para You Can Hide, que o merecían tanto como a nós. Queremos dedicar este premio a todas as bandas que viven fora do comercial, en estilos como o punk, o metal ou o rock, que hai moitos eruditos que levan anos dándonos por mortos, porque non estamos á moda. O que non saben eles é que nós non facemos música por moda, facémola por amor, e o noso amor á música é infinito, así que van ter que roernos un poquinho. Por suposto, ímonos lembrar aí das nosas parellas que nos aguantan a kilometrada e o ruido na casa. Moitas grazas por aguantar con nos todos estes anos. Lembrarnos tamén de toda a xente que pasou pola nosa formación dun xeito ou outro. O Manu, Anxo, Xiana, que andas por aí abaixo tamén, Miguel Duarte e, por suposto, a nosa crew que está por aí abaixo, Pulleiro, está Héctor, Diego, que non está aquí, e, por suposto, a Axencia Musical Galega, a mellor Axencia Musical Galega e a máis gamberra tamén, Galún Produccións, Lora, Carles, queremos vos un puto feixe aí. E nada, para despedirnos, só quero facer un agradecemento persoal aquí ao Maci, ao Carliños e a Álvaro por compartir esta viaxe comigo todos estes anos, e que nada, que siga a música galega e que vivan os músicos e as músicas galegas. A próxima categoria é canção de autor-autora. Tomás Porteiro. Santi Araújo. Oh, miña rula, que estás pensando, meu amor? Su Garrido Pombo. O premiado da canção de autor é Su Garrido Pombo.
A estrada que levaba dende a miña aldea á cidade era unha estrada que tiña máis de 100 curvas. Era esa estrada que seguro que vos fixestes algunha vez, vosos pais, os vosos avós, as vosas veciñas. Era a estrada que levaba dende o Eirado ata os patios de luces. E os patios de luces son as partes de atrás, onde se esconden as cousas que non se queren ensinar, onde se bota a roupa. Este disco que premiades vos fala de patios de luces, pero fala sobre todo de comunidade, de veciñas, de cuidados. E quero dar as gracias de corazón a Marco Maril, a Susana Blanco, a Iago Ramilo, que me acompañaron neste disco, a Keith Payne, que me acompaña en todo nesta vida, a Fran e a Jorge, que viron xeranios onde os demais viron cemento. E quero dar as gracias a todas vos por resistir, por seguir facendo música neste contexto, a esos programadores, as programadoras que non se deixan levar pola propaganda, fan dende o Courel ata a Olla, fan festivais que non se deixan levar pola propaganda con criterio, o que sexa, pero con criterio. E esos xornalistas que non nos fan invisibles, que pónganos a música. E sobre todo, quero dar as gracias, porque para que eu este aquí, para que Keith, a miña parella, estemos aquí, alguén está cuidando do noso neno. E seguro que ahora hai un montón de xente cuidando de outra xente, cuidando dos nosos avós, cuidando das nosas nais, dos nosos pais, e quería darlle as gracias de corazón, porque ao mellor nunca van a poder estar nun sitio tan bonito recibindo un cariño como este. E quería dar as gracias porque a merecen e porque son cuidadores invisibles. Así que moitísimas gracias a todas. Hai que resistir, por suposto, sempre. Viva Traspielas. E avançando até à terceira categoria desta noite, temos o blues, funk e soul. Udra. Ángeles Dorrio. Muito bem, vamos lá saber quem é o premiado. Udra. Hola. Que tal? Pois moitas gracias. En primeiro lugar, de parte de nós, de Álvaro e máis miña, hoxe estamos os pirolos de Udra porque Marichiña está sufrindo en algún sitio de Estocolmo. Entón, está buscando un fiordo, algún tipo de paisaxe bonita ou algo así. E o dela. Entón, este premio dedicamos a ela tamén, porque non está aquí. Pidovos un aplauso para ela, por favor. Marichiña, para ti. Moitas grazas ao xurado que nos escolleu como finalistas, aos socios de Músicos ao Vivo, e tamén gracias ás que están detrás de todo o que facemos, ás que fan os nosos videoclips, ás que
etalonan, as que producen os nosos temas, a onde gravan. Intentamos facelo sempre dunha maneira honesta, familiar, e, bueno, este é o resultado. Intentando facelo dunha maneira así orgánica, é un placer que vos apreciades isto. Daquela, moitísimas gracias a todos vos. A quarta e última categoria, da minha parte, claro, desta noite, pertence à música eletrónica. Carabela. Terrae. Men. E o premiado da categoria de música eletrónica é precisamente Terrae. Tocoume ser a comunicadora de Terrae. Parabéns, compañeiros. Boas noites, compañeiras e compañeiros. Dende Terrae queremos expresar a nosa sincera gratitude por este premio. É para nós unha honra ser recoñecidos na categoría de música electrónica. Grazas ao xurado profesional desta 10ª edición, así como ás socias e socios de Músicas ao Vivo, por escoitarnos e considerar que esta noite estexamos aquí arriba. Gustaríanos adicar este premio a todas as persoas que forman parte deste proxecto, tanto música, artes visuais como danza. Este recoñecemento é para todos aqueles que colaborachedes nel dende os comezos. Sen o voso compromiso e talento non estaríamos aquí. Grazas. Terrae naceu coa idea de fusionar a música de raíz do planeta coa electrónica, creando unha proposta musical variada, persoal e transformadora. Emociónanos facer música homenaxeando culturas e sons de todo o mundo dende Galicia. Pero máis alá da música, tamén queremos poñer o foco nun real compromiso e respeito ao medio ambiente, transmitindo conexión coa natureza, así como coas diversas formas de expresión cultural que cohabitamos e enriquecemos o planeta. Este premio é un recoñecemento a esa paixón e misión de aportar unha pegada positiva a través da música.
Grazas a todas as persoas que nos seguides, que bailades nos concertos, que nos apoiades e que nos inspirades a seguir creando. Sen vos esta aventura non tería sentido nen sería tan emocionante. Parabéns ás compañeiras artistas nomeadas nesta categoría, Mel e Carabela. Desexamos vos moitos éxitos e celebremos toda a diversidade creativa que a música electrónica aporta ao panorama musical galego. Grazas aos premios Martín Codax da Música por existir e por dar vida á música. E, finalmente, agradecemos a Anastasia que sea a extensión da nosa voz esta noite non é casualidade, xa que é parte importante do noso vindeiro traballo musical. Boas noites e que viva a música. Veña, Eduardo, que non se fai só. Mira que viña tan xeitosa. Que hai que facer agora? Vou aquí de centro. Veña, Eduardo. A min isto. Vamos a... Ai, que tan señorito é ese, Eduardo. A ver, que hai que facer agora? A ver, pois, que imos facer, Eduardo? Ven dimar, hai que coller as uvas. Claro, hai que recoller, Eduardo. Bueno, non será tanto problema, que supoño que agora en 2023 haberá xa métodos modernos, non? Sí, un John Deere. Toma, Eduardo, Sí, aquí tes haberá drones ou haberá robots? drones. Aquí tes o instrumento, ves? Un capacho. Aí tes. Pon as luvas que ves de facer a manicura. E isto como se usa? No es. Como que como se usa, Eduardo? É un mecanismo complexísimo, Eduardo, moi complexo. Tes que coller as uvas e botalas no capacho. Que che parece? Bueno, vexo que non evolucionamos moito. A mí parece que me dilatou a manca a calor, porque no esto, nos ensayos entraba. Veña, Eduardo, pois Bueno, a ver que hai dilates por aí tanto, logo. non dilates, que non paras de dilatar, e a ver en que se vai... A ver que materia prima temos para facer o noso viño. A ver que hai por aquí. Ai, mira, temos variedade de tanxugueiras. Ah, veña, bota. Bote de tanxugueiras, a ver que teño por Tam, aquí. que máis hai por aquí? Aquí teño un acio ben senlleiro. Mira, hai 3 variedades. De amor, de amigo, de escarnio e maldecir. Son as 3 fases de calquera relación sentimental, Eduardo, bota. Voto yo, Bota. veña. Sí, Eduardo. La dentro. Ai, mira, esta tamén está moi ben. A ver. Ves? Pop rock. E eso, Pop rock. eso Pero sirve mira, para facer viño. Ten aerolíneas federales. Este viño para fora, vale para fora. Resentido, Sinistro Total, Os Piratas, Suave, Radio Océano, Vida Gómez e Hijos, Os Contentos. Botamos, veña, a ver que teño por A ver aquí. que máis hai por aquí. Mira, A ver, por aí. home, aquí teño outro acio senlleiro. Mira, a música tradicional. Milladoiro, Berrogueto, Mato Congrio, Luar na Lubre, Na Lúa, Xavier Díaz, Leilía. Pois bota, que ademais das últimas, desas non vai haber para ano que ven. Bótalle ben aí. Ben, pois bota aí. Ai, outra tanxugueiras. Outra. Como agroman, que barbaridade. A ver que que vais aí cousa. por aquí. A ver. Bueno. Temos aquí o acio dos pioneiros e pioneiras, dende Pucho Boedo, A gran Kruner. Ana Quiro, Luis Emilio Batallán, Emilio Cao, Tatá, que máis temos por Tara, aquí? Tara, que non vexo que as luces, Por favor. fuxan os ventos, Gil Ríos, estos son os nosos pioneiros e pioneiras. Botámola? E facemos un viño galego gran reserva. Aí está, Veña bota para para dentro, dentro. veña A ver que para máis hai dentro. por aquí. A ver que hai por aí. A ver que máis hai por aquí. Ai, aquí hai unha... Espera, que non vexo. Colle esa. Colle esta, a ver que Colle esta. esta, a ver que... Ah, este... Non, onde está? A ver, déxame Es que este buscar. acio, mira. Que? Este é un acio sen uvas. É de Xacobeo. É o acio do Xacobeo, non ten uvas. Xa sei. Que? Levaronas todas para Enrique Iglesias. Ah, pues veña, este no collemos. A ver que temos aquí. Aplaudide. Ai, máis. A ver, esta, toca máis. A ver. Este acio brilla con luz propia porque ten lucerío xa integrado, porque é o acio das nosas verbenas e das nosas orquestas. Oh, por favor, que panorama! Este maravilla, fogonazo de luz, esto vese dende los satélites. Y de París a Noia, por Verdade favor, que como sí. un escenario de cinema, Eduardo. Aquí hai que facer unha gran parada. No, de parada nada que teñen tráiler. Veña, dalle. Veña, pa dentro. Espera, que teño máis. Teño aquí, espera. Que... Este é moi raro, A ver, déxame Este é moi ver. raro, a ver. Déxame ver aquí. A ver. Lenny Kravitz, Brian Adams, Bo Dylan, Llamas digo James Addiction, Dan Bim Bombing, Massive Attack, Seminal Brotes, música feita por ordenador como Primal Screen. Hombre, bueno, esto xa creo que
Isto forma parte da nosa memoria cultural colectiva. É o Acio de Pérez Varela no Xacobeo 2004. Conselleiro, por favor. Longa vida, verdade, este donde estea. Espera, botámolo. Se nos pon a tiro... Si se pon a tiro, verdade? Dalle. Espera, que hai aquí. Aquí hai outro. Aquí hai outro que non, aquí xa non dixeron nin o Acio. Aquí. Xa sei por qué. Porque das GAE. E o das GAE, eles levan todo e non deixan nada de nada. Pa fora tamén, veña, pa fora. A ver que máis hai por aquí. Que máis? A ver, Tanxugueiras outra vez. Ai, por favor, están por todas partes. Sí, a verdade é que este ano hubo moi boa colleita de tanxugueiras. A ver se sabemos aproveitalo. Mira, por aquí hai un acio que se ven uvas novas, pero ao mesmo tempo tamén hai maduras, son fortes. Ai, claro, mira, é o acio de Boiza, Baiuca, Laca, Sans Mercedes Peón. Isto maravilloso. Que moderno, que hace tan moderno. Un viño galego novo. Veña. Para dentro tamén, a ver que hai aquí, Para. Ui, este non ten moi boa pinta. Non, este é rarísimo, porque máis ven como precintados son pasas. Son uvas pasas. A ver de que... Mira, ponga aquí. É o Acio do Xabarín Club. Claro, deixarnos morrer. Deixamos morrer o Xabarín Club. Que desastre. Non temos perdón. Un abucheo, que non temos perdón por deixar morrer o Xabarín Club, verdade? Ponte inesgotable, por favor. A ver, que hai aquí... Esta é ben rara, Esta é ben rara. E por que é rara, Eduardo? Isto ten que estar mal. E logo? Porque no mesmo Acio, blues e muñeira. Claro, Eduardo, mal non está. A ver, pensa un pouco, Eduardo. A beira do Mississippi, o pai Mississippi, recollendo algodón, veña a gromar blues. E aquí, ao beira do pai Miño, apañamos patacas e veña a gromar muñeira. Claro, Eduardo. Metémolo para dentro. Pois para dentro tamén. Veña, que máis nos queda por aí? Queda por aquí. Espera, que hai máis. A ver, que é iso? Mira este, toma, Eduardo, mira. A ver que hai aquí. Aquí tes. Oi, que difícil é vendimar, Cal este? A ver que temos aquí. Home, non podía faltar, por suposto, un Acio do noso mellor rock. O rock bravo, aquí están todos os grupos diplomáticos de Monte Alto, Heredeiros da Cruz, Hielo Pixoliñas, Os Rastreros, Ruxe, Papaqueixos, Ultracans, Mitocondrias, esto para que nos vale. Veña, mete pro capacho, que isto nos vale para facer un bo barrantes e deixar pegada en nós. Seguimos, Eduardo. Aquí... Este é rarísimo. Este é rarísimo, espera. A ver, calé. Mira aí que é ese. É o da Xunta de Galicia. Pero que aceitunas tan... Digo, que uvas tan raras, non? Que claro, Eduardo, porque dixeches ben, son olivas, non son uvas. Son traen todo de fora, pois veña. Deixámolo. No, deixamos, no, estas papas... Eso tira para fora. Con todo, distinguido público, temos unha boa colleita este ano de música galega. É o exemplo do agromar que facedes, entregándolle ao mundo a vosa creatividade. Así que agora isto hai que procesalo ben, ainda temos que apañar máis uvas, e entre mentres, digo eu que podían entregar outro premio. Eso, que fagan algo, estamos traballando no só. Que ven agora? Así que, con todas e con todos vos, Asociación Sons de Breogán. E nos seguimos vendimando. Nos temos que seguir vendiando, que queda algún acio, Eduardo. Forte aplauso. A ver, por aquí, aí está. Boas tardes a todos e a todas. Grazas por estar aquí. Grazas por defender a lingua, a cultura e a música galega. Simplemente deciros que os estou aquí en representación de Daniel. Algún de vos tuveches a sorte de conocelo, perdonade, pero foi... Grazas. Pero Daniel foi vítima protagonista desgraciado de un deses capítulos que jamás se deben escribir na vida. Pero bueno, tedes a miña palabra de todos os amigos e familia que a súa obra e loita pola lingua e cultura galega aí estará. E daros as gracias de novo por defendela. Me gustaría tamén, perdón, unha organización, facerlle
un rogo, unha petición ao señor conselleiro. Señor conselleiro, se Rosalía e Pondal saben tanto de música, da música actual de Galiza, será porque hai moi boa canteira. Tire dela e deixese de tanto son de camiño internacional. Vale. Un son do camiño galego, donde a música galega sea protagonista. Non, nunca. Por favor. E lle aseguro que é moi fácil. Lle sobra canteira e valor. Bueno, perdonade. A ver, vamos ahora a ponernos, un poquinho máis serios. Sons de Brogan naceu alá no ano 18, onde vais a como un TCG de cando Daniel acabou de estudiar. El veía que a música independente de Galiza non tiña apoio e se inventou un TCG. A partir de aí viu que había moita canteira e decidiu crear a Asociación Cultural Sons de Brogan para defender precisamente eso, a música galega e a cultura galega. Sen máis, grazas a todos aqueles que o apoyástedes e continuamos na loita. Bueno, pasamos ao serio. Premios, proxectos de música folk. Kiko Comesaña máis grupo. Xurxo Fernández. Abril. E o proxecto premiado é Kiko Comesaña máis grupo. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas por votar por este non premio, porque non hemos ganado, en absoluto, é un recoñecemento, eu o entendo así. E é un recoñecemento que quería compartir con Xurxo Fernández e Abril, que tranquilamente perfectamente podían estar aquí, porque o nivel é impresionante, o nivel que hai, que eu estou descubrindo, porque estuve moitos anos desconectado do mundo da música, e estou vendo que hai un nivelazo increíble. E quero dar as grazas a Músicas ao Vivo por visibilizar a tanta música e tan boa, que estou super sorprendido. Quería dedicarlle o premio á banda que me acompaña, que é Carmen Gallego, Marcos Padrón, Leandro del Tel, Paula Oanes, e, por suposto, quería dedicarlo tamén a miña filla Xiana. Moitísimas grazas. Música tradicional. Pandeireteiras sen fronteiras. Paraíso Canto.
e o proxecto premiado Aila. Ao final houve que falar, todo, Guau, a verdad, non tiñamos nada preparado, fora bromas. Estou nerviosísima. Non pasa nada. Pois nada, agradecer primeiramente os premios e a Músicas ao Vivo por facer posible un acto desta envergadura para ter en valor a música do noso país. Compartir este premio tamén cas nosas compañeiras de categoría, que a verdade é que teñen uns proxectos chulísimos e que, todos somos gañadores. E un forte aplauso para eles, por favor. Queríamos facer tamén un par de mencións especiales. A primeira, creo que toda a música tradicional, o mundo da música tradicional estará de acordo en que nós poñémoslo en valor, pero non sei se o resto de categorías, digamos, é consciente. Temos aí unhas mestras que foron mestras casi sin querelo, que son as mestras pandereteiras que agora, digamos, cantamos as súas cancións. Quería un forte aplauso para todas elas ao longo do noso país. Por outra parte, a toda a xente que gastou ou invertiu o seu tempo en ir a donde estas señoras e recollerlle parte do noso patrimonio oral para facer unha arma de construcción masiva de música tradicional como son as asociacións tradicionais de música tradicional. Un forte aplauso para elas tamén. E xa que estamos no tempo dos bifs, un saludo, Cibrán. Imos vos decir que estuvemos a punto de presentarnos en músicas urbanas, porque creemos certamente que non hai nada máis urbano agora mesmo que a nosa música, o noso baile tradicional. Viva a música tradicional, viva a música da Galiza e viva a música en galego. Gracias. Un saludo para Xan e Abel, que non poden estar aquí hoxe. Bueno, los siguientes proxectos propuestos son Músicas do Mundo en Mestizaxe. Ton Risco e Marcos Teira. Catuxa Salón. Madalena Gamallo. Lá de cima vais ver muito melhor. E o proxecto premiado Ton Risco e Marcos Teira. Moitas grazas. Bravo por esta banda. A parte, me fai especial ilusión porque está a miña curmá aquí, Isabel Risco, que me debo así eses bicos aí. Pois, moitas grazas. E realmente, como outro día escoitei aí a Jorge Pardo nuns premios tamén, decir que por un golpe de sorte mo deron a min, pois por un golpe de sorte non lo deron a Marcos e a min. Xa que Marcos non está aquí, pois me quero lembrar especialmente del. E nada, que realmente
Non tiña nada preparado porque música instrumental, comparando así con xente que cante, con proxectos tan bons como os de Madalena e o de Catuxa, pois que lles quero tamén dar aí a miña noraboa e pido un aplauso para elas tamén. Bueno, realmente non sei moi ben o que significa isto. Supoño que é un recoñecemento entre colegas, entre amigos, pero virei aquí escoitar e cando fixen tamén a miña votación, ver que hai tanta xente facendo cousas tan boas, pois é realmente un orgullo ver a calidade de cousas que hai aquí. E, bueno, que simplemente quero mandarlle un bico a Pamela, que é o amor da miña vida, e a miña nai e o meu pai, que sin eles eu non estaría aquí. Así que un bico a todos e moitas grazas. E os seguintes proxectos seleccionados son bandas de música popular. Banda de Música Cultural de Salceda. Banda de Música Olandro de Viveiro. Banda de Música Municipal de Silleda. E o proxecto seleccionado, Banda de Música Cultural de Salceda. Bueno, gracias a todos por contar coa banda de música aquí tamén neste festival, nestes premios Martín Codax. Decíovos que para nós unha honra compartir este premio coa banda de Silleda, de Viveiro. Calquera unha das dúas podía estar aquí en riba. Para nós é unha honra polo gran nivel que aporta estes premios. Decíovos que esta figura, aparte de ser da banda de música cultural Salceda, dos 90 a 100 integrantes, tamén é dos 50 ou 60 da xuvenil, tamén é dos 30 ou 40 da infantil, tamén é de todos os pais que llevan os nenos allí. Tamén é de todos os avós que levan os seus netos allí, de todo o público que ateiga o noso auditorio cada vez que actuamos, da xente que nos sigue e de toda a banda de Galicia. Gracias. Veña, Eduardo, hai que darlle, que bien non se fai iso. E quedaría alguén en Salceda? Que? Dime. É de Caselas. Todos son músicos. Estará Martín Xin, Seguro. ali na revolta. Veña, Eduardo. Bueno, e ahora que? A bebelo xa, non?
Como que a bebelo, Eduardo? Non, pero xa fixemos a vendima. Ai, Que hai que mira facer es agora? lerchán, es moi lerchán ti, Eduardo. Veña, hai que darlle, hai que facer unha selección selectiva. Efectivamente, temos aquí o que recollimos antes, pero como pode entrar algo de purrela? Que vos parece si facemos unha peneirada dos sacios que temos aquí? Vos ides contestando, sí ou non? Vale, nos como somos el galego e o galega, pois claro, todo preguntamos. Entón, como todo preguntamos, imos facer unha pregunta, pero despois nos facemos o que nos pete. Eso faltaría, vamos. Veña, A ver, empezamos. que hai por aí? Este acio da música tradicional, que facemos? A ver, as nosas raíces, a nosa identidade, isto para dentro, vai para Votamos yo sí ou non? Sí, non, A ver que hai por aquí. Home, mira, gaita más gaita, a música folk, verdade? Un referente da música galega coñecido e recoñecido en todo o mundo. Votamos yo. Veña pa para dentro, dentro. aí vai. Aquí temos a lingua. Isto xa, pregunto por cortesía, porque como comprenderedes, a nosa creación colectiva máis valiosa e poderosa ten que ir dentro deste viño. Así que, aí vai. Efectivamente, a lingua ten que estar dentro de todos os buratos que aparezan. Por suposto que sí. E a ver que... Eduardo, de verdad, que mente tan quenturenta, Dixo non alto, non? Dixo non alto. E xa está pensando en Coruña, nas rapazas de Coruña. Ai, Eduardo. Bueno, imos seguir. Por eso estaba dilatando antes. E xa que falamos de lingua, temos aquí a lusofonía, un sentir común que nos une, que nos irmana con máis de 250 millóns de persoas en todo o mundo. Xa estaba pensando en rapaces, de 300. Efectivamente, iso sí que é abrir un mercado internacional. Lusofonía, sí ou non? Sí! Así me gusta, veña para dentro. Ai, que aquí hai un... Esta foi arriscada, esa foi arriscada. Esta... Tuveran moitos da xunta xa. Este do Xacobeo. Meteuse unha do Xacobeo. Pero que están en todas partes, por favor. A ver, metémola aquí igual que unha subvención. Vamos metela. A ver, unha cosa é ser críticos ou taparvos, verdade? Vota aí, 22, 23, 24, calquera. A ver que... Retranca. A retranca, que facemos? A ver que opinan. A ver, a retranca é un concepto filosófico, colócanos no mundo, fainos distintas, diferentes. A retranca, ademais, soluciona conflictos. Que facemos? Sí ou non? Así me gusta. Pois seguindo con algo que nos fai únicos, temos aquí esa cualidade que temos os galegos e os galegas de contestar unha pregunta con outra pregunta, algo que nos fai únicos no universo. Sí ou non? Desde logo, para dentro. Porque os galegos e as galegas non nos interesa... Dime. Depende, claro. Aí está. Que rompen o galegómetro, que maravilla. Esto é, vamos... Fixademos, porque os galegos e as galegas non nos interesa só contestar ao que nos preguntan, sino que queremos atender ás necesidades globais de quen pregunta. E de feito, como comeza o noso himno? Como? Cunha pregunta que fixeches ti, Eduardo. Ás veces pareces que Kierkegaard con tanto que falas. Que digo rumorosos. Aquí temos pandereteiras. As nosas pandereteiras. Esas mulleres bravas que souberon manter a nosa tradición dándolle que dándolle. Maravilla de mulleres. Ímolas meter, evidentemente. Aí vai. ¡Ay, ese aturucho! ¡Así me gusta! ¡Un aplauso para nosa pandereteira! E como non, a lírica galego-portuguesa, un feito cultural sin precedentes na Idade Media, é algo que ainda hoxe no século XXI sigue sendo digno de estudio. Sí ou non? Sí, para dentro. Porque somos os galegos, somos os portugueses do norte e eles son os galegos do sur. A teoría da relatividade. A de Einstein. Non, a nosa. Efectivamente. Eduardo, porque en Galicia todo é relativo. Como dixemos antes, en Galicia todo... Depende. Mira, como isto vai se alongando moito, imos botalo todo así. Bandas de música que nos quedaba esta, aí vai. Se foron todas por aí. Se foron para Foron todas por aí. Imos botar o rock, o blues, o jazz, a música clásica. O punk, o death metal, o metal show. Aí vai todo. Veña para dentro. As músicas urbanas, as verbenas, todo para dentro, Eduardo. E agora a beber. A ver, que obsesión con beber, non, Eduardo? Só botamos aquí na moxega. Agora, Eduardo, que hai que facer é pisar. Veña, descálzate, descálzate. Pero a mí ninguén me dixo nada. Pero ni lavei os pés ni nada. Como me meterei dentro? Eduardo, non ves? Moito mellor así. Levan a túa esencia, a do gran bardo das letras galegas. Veña. Pois veña, pa dentro. Vamos, pa dentro. Eu tampouco os metín no río Sar, así que veña, vamos. Ya, dalle. A ver, Rosalía, eu digo unha cousa, non teño xa moita idade para subir aí, Bueno. Non te aseguro nada. Xa te asudo eu, veña. Aí vou.
Espera, que estos zocos bonitos son, pero cómodos. Ahí vou. Ai, Dios, está segura? Ai, Rosalía, que si morremos os dous, quedan sin referentes culturais. Pero, Eduardo, onde vai que estamos mortos? Aí está. Aí estamos, perfecto. E ahora que hai que facer? Hai que pisar con forza, Eduardo, pisar con forza, cun ritmo común, en unidade, Eduardo, como leva facendo desde o ano 2008 a Asociación de Músicas ao Vivo, pisando con forza e con unidade para que cada ano teñamos un viño mellor. Levan 15 anos facendo de intermediación coas administracións, verdade? E informando socios e socias de todo, das axudas, dos circuitos, das subvencións e de calquer tipo de asesoramento. E 15 anos despois, a Asociación de Músicas ao Vivo precisa de máis bandas galegas, de máis artistas que se metan con nós nesta Cuba a pisar con forza e con unidade. Non vale parar! Efectivamente. Porque, aínda que pareza que non cabedes, aquí hai sitio para máis pés, máis mans e máis voces. Mentres ti non dilates, Eduardo. Efectivamente, para seguir poñendo en valor a produción musical galega, a súa enorme calidade e diversidade. Así que, forte aplauso unha outra vez á Asociación de Músicas ao Vivo e a todas e todos vós por pisar con forza e bogar sempre na mesma dirección. Veña, Eduardo, pisa. Rosalía, pero esto hai que pisar moito. Sí, Eduardo, tacón, punta tacón. Tacón, punta tacón. Punta tacón, veña, Bueno, pues Eduardo. que fagan algo os demais. Claro, a gala ten que seguir. Así que, amigas e amigos, con todas e con todos vos, Jacobo Mouriño, de Grupos en Loita. Forte bater de palmas e forte bater de pés. Axudas aquí, axudas. Vale, vai presentando. Mira, estamos os pés ahora. Bueno, moitísimas grazas a Rosalía e a Pondal por presentarme. Voume presentar eu tamén porque eu son novo nestas cousas. Eu chamome Jacobo, son músico tamén, toco nunha banda que se chama Dioibo, que está aí o meu compañeiro Dani. Tamén son moitas grazas. Un aplauso para Dioibo. Moitísimas grazas. Tamén son o coordinador de contidos da revista Rouco Son, que é unha revista que en liña e en papel, que fala sobre grupos de rock de Galicia e o fai en galego. E logo, por último, pues, tamén son un máis de Grupos en Loita, que é unha plataforma asemblearia de músicas e músicos da cidade de Vigo, non? Para organizarnos, para combatir pues, todas as injustizas que nos afectan, que seguro que son as mesmas que en outros lugares, pero bueno, non somos de Vigo, así que nos toca iso. E bueno, a verdade é que xa levamos dende principios de 2022 molestando todo o que podemos e metendo todos os dedos no ollo que podemos, e agora mesmo, pois, co que estamos aí facendo ruido, é porque en Vigo prometeronnos que se ia facer un festival de bandas locais que se ia chamar Rock in Vigo, que ia ser esta fin de semana, entón parece que esqueceron a promesa porque non sabemos nada diso. Entón, a ver se lle lembrades a Abel Caballero do Concello que ese festival hai que facelo algún día. Moitísimas grazas. Aí. Veo aí moitos amigos, moitas caras coñecidas, ademais da xente que está nominada, que son hai moitos amigos, moitos grupazos tremendos. Pois, bueno, tamén vin por aí a Quinta xa Diego, de ITP Promotions, a Iván Tourís, a xente de Teo. Bueno, é un gusto ver a tantos amigos, e as que non vin, pois é que aínda non os vin, que hai tanta xente aquí e tanta xente talentosa que é imposible. E, bueno, quero agradecer en nome de Grupos en Loita a Músicas ao Vivo polo convite, por todo o apoio que nos ten dado sempre ás reivindicacións da plataforma. E, bueno, en particular tamén quero agradecer a incansable Pati Castro por pensar en min para isto. Un aplauso para Pati, por favor. Que, bueno, Pati está en Músicas ao Vivo, colabora na miña revista Rouco Son tamén, está Mulleres Galegas Cañeras, Galiza Metálica, está en todas partes. Así que, de verdade, moitísimas grazas. E nada, pois, bueno, xa vos din a tabarra bastante, así que xa imos poñernos cos proxectos seleccionados, empezando polo rock e o punk. Vamos a ver. Iker Platypus. Moura.
Bueno, pois imos ver a ver quen foi seleccionado. Eu isto tiña que telo feito xa. Vamos a ver. Moura! Bueno, pois tocou falar. Moitas grazas, en serio, a toda a xente que estades aquí e que o facedes posible, a Organización de Música ao Vivo e aos Premios Martín Kodax. E a verdade, sempre dicimos que Moura somos todos, co cal estou moi seguro de que me vou a esquecer alguén. E xa aproveito para pedirlle desculpas, non? Somos un proxecto que naceu xa hai máis case 10 anos, aunque parece que acabamos de aterrizar, e hai moita xente que pasou por este proxecto. Este proxecto foi un pouco unha búsqueda dun lugar, despois de anos noutros proxectos, e ese lugar apareceu casualmente grazas a alguén de fora. Ás veces sempre precisamos que veña alguén de fora a decirnos o que temos, e neste caso foi Zeca Afonso e unha adaptación dun dos seus temas, o que nos levou a mirar no noso interior, na nosa infancia e, en definitiva, na nosa identidade. Moitas grazas a todos, a Jota, o noso produtor, a Berto, que nos estará vendo dende a esquiniña case ao lado de Gibraltar, unha persoa de Córdoba que apostou por un proxecto de rock progresivo en galego, a Itane Otero de Luneda, que hai pouco que se subiron a este barco, a toda a xente que pasou por Moura, Luís, que o vistes aí e que agora estará na casa coidando dos churumbeles, a todos os nosos amigos, a todas as nosas parellas, a todas as nosas exparellas tamén, e a toda a xente que está de arredor en todo este proceso creativo. E, de verdade, de corazón, moitas gracias aos meus compañeiros de viaxe. Hoxe non está aquí Fernando nin Brais, e tamén quero acordarme de toda esa xente que nestes 10 anos, por unhas cousas ou por outras, xa non están entre nós, pero formaron unha parte e siguen formando unha parte moi importante do que é Moura. Grazas de corazón a todos. Bueno, pois imos seguir agora. Esta é candente. Músicas urbanas. Mou. Boyanca Costova. Sila Lúa. Libran garras en mi cuerpo, tengo este poder maldito, guardo mares desbordados, el descaro del deseo. Bueno, o proxecto premiado é Sila Lúa. Moitas gracias á organización por celebrar o meu álbum Rompe, que está inspirado no mar, no vento e nas ondas. Quero dedicar este premio ás miñas avoas, a Palmira G. Boullosa, que foi unha poeta galega e galeguista, romántica, feminista, e tamén a Olga Fandiño, que é a filla do capitán, a hija del capitán, a miña musa. Así que, moitas grazas.
Moi ben, pois imos agora coas orquestras, grupos e música de verbena. Orquestra La Oca Band. Burgas Big Band. Grupo Limón. Bueno, proxecto premiado. Orquestra La Oca Band. Moi boas noites a todos. A terceira foi a vencida. Digo isto porque é o terceiro ano que somos finalistas co mesmo proxecto. E, pois queremos dar as grazas á organización, a Músicas ao Vivo, a Bodegas Martín Codas por apoiar estos premios, estos recoñecementos. E, neste momento, neste intre, quero acordarme de toda a xente que forma tanto a nosa banda como a xente que pasou por ela en 33 anos de historia que ten. Tamén me gustaría decir que no apartado de música de verbena sempre temos un estigma que dende afora se nos dice que non somos o suficientemente creativos porque sempre facemos repertorio alleo. A mostra, neste caso deste recoñecemento, é que nós fixemos 2 temas propios e os 2 temas con letra en galego. Entonces, si animamos a todos os demais Grazas. Si animamos a todos os demais compañeiros do noso sector que queremos animalos a que fagan música, aparte de facer repertorio alleo, creemos que en 3 horas que solemos tocar en calquer festa ao longo de Galicia e fora de Galicia, sempre hai un anaco, sempre hai un intre para facer música en galego. Si nós o podemos facer, creo que todos os demais tamén o poden facer. Dar as gracias e a noraboa tamén ao Grupo Limón, a Burgas Band, aos outros compañeiros finalistas. Alguén que estuvo aquí tamén dando o seu discurso dixo que era unha lotería, unha sorte. Efectivamente, podía ser calquera dos 3, en este caso. Repito, moitísimas gracias a todos e quero dedicarlo tanto a todos os seguidores, a todos os membros da banda, a todos os que nos apoian, a miña familia, a miña muller e a todos os amigos e a todos vos. Moitísimas grazas. Bueno, pois imos coa última categoría que me toca. De novo, 1.000.000 de gracias por contar conmigo e apoiar a grupos en loita. Música clásica e contemporánea. Fabio Álvarez. Mario G. Cortizo. Pues este solo existe como se nota. Venga, o caso é que existe. Papagena. E o premiado é Mario G. Cortizo.
bueno, moitísimas grazas ás compañeiras e compañeiros de Músicos ao Vivo por este premio. La verdade é que levo toda a tarde bastante nervioso e agora custa falar aquí, teño que decir. Estou aquí por un proxecto que se chama Só un Solo, que é unha proposta, entendo que bastante arriscada para o mercado, que non podería ter feito sin a compañía dun equipo bastante grande que me acompañou durante todo o proceso. Eles e elas son Marc Rusic e Ana Inés Javares na dirección, Andrea Jiménez no acompañamento escénico, Nacho López, Nacho do Garbanzo Negro, que é o meu técnico de son e de luces. Este proxecto veu avalado polas residencias artísticas de Mariñán da Deputación da Coruña, co apoio de Aitana, de Luneda, como comisaria. E, bueno, este é un recorrido moi fermoso que me trouxe ata aquí. Quería compartir e agradecer este premio cos meus pais que me acompañan hoxe por sempre axudarme a darme uns estudos, a financiar todos estes anos de carreira, todas estas cousas. Para min, eu sei que é un privilexio, e especialmente para meu pai, que me transmitiu sempre este amor pola música, que é o que me trae ata aquí. Bueno, siguen esperando pacientemente a que algún día me faga funcionario da Xunta, pero dende aquí quería reivindicar o papel do músico freelance, que creo que é moi importante para o tecido da música galega e da música en xeral. Graciñas. E por último, é unha coincidencia, pero non é casualidade esta camiseta que traigo hoxe posta. Fíxome moita gracia o número que dixeron aquí das uvas pasas do Xabarín. Eu fui un socio número 126 do clube. Somos dunha xeración que medramos escoitando e cantando esas cancións dos grupos que había naquela época. Sería increíble que a Televisión de Galicia volver a editar eses discos ou listas de Spotify ou que sexa con toda esta xente que está aquí para que a rapazada poidera cantar eses temas en galego. Nada máis, boas noites e moitas gracias. Caíño, Castañal, Torrontés, Palomiño, Agudelo e Dozal, Ribeira, Barrantes, Trasego, Lagar, ben compasado, monótono fungar. Somos o que bebemos. Somos o que bebemos. Somos cava, Furancho, Loureiro e Taberna. Somos mosto, almeio, crianza e reserva, cepa, añada, viñedo emparrado, colleita, verdello, vide estrellado. Somos o que somos, temos o que temos, estamos onde estamos, somos o que bebemos. Somos Barrica, Bocoi, Tunel e Doela, Bagazo, Cangallo, Pelica e Purrela, Candonga, Brinde, Vendima, Bacanal, as bellas e retortas, cepeiras do meu val. Somos o que bebemos. Somos o que bebemos. Somos bota, botella, pipote e adega, chanqueiro, caneca, cunca e mochega, malla que te malla, quen o demo traballa, acaba tarde ou nunca, enchendo a cunca.
Moitas gracias. Moitas grazas, obrigada. Ai, por favor, abrigada estou tamén. A ver, Bueno, que tal estades? como levades? Parabéns a todas e a todos polo momento. Xa pasamos o Ecuador, o sea que xa falta... Que fas? A ver, Eduardo, que hai que perseguir co proceso. Pero ainda non rematamos. Es un indocumentado Que e toca un agora? analfabeto enolóxico, Que toca Eduardo. agora? Fermentar. E ti xa fermentaches bastante, Eduardo. Decir, cheiras bastante. Vas a probar esto, a ver que tal está. A ver, proba un pouco, Eduardo. Ímolo sacrificar, que total. A ver, A ver. dalle. A vosa saúde. Acidez, Eduardo? No, mira, no. Isto non hai quen o trague. Xa te dixen eu que nós... A ver, Eduardo, seguimos co test, sabor. Non sabemos facer viño, Sabor, Rosalía. Eduardo, como está de sabor? De sabor? Sí. De sabor pouco. Carácter. Carácter tímido. Do viño, Eduardo, do viño, céntrate. Ah, do viño tamén. Cor. Cor pouco, máis ben pálido. Eduardo, de verdade, es un desastre. Pero xa che dixen antes que nós non sabemos facer viño, puxémonos aquí, viñémonos arriba, como vamos facer viño nós? Teso para dar atrofiado, Eduardo. Tampouco sabemos cantar e aquí nos tes. Eso tamén é certo, Ola, canta calquera, verdade? Claro, poñen un autotune e veña a darlle. A ver, Eduardo, por favor, de verdade é imposible. Es moi pesimista, Eduardo. E despois puxeronme a zona a min de tristeira. Mirade para este, por favor. A ver, son pesimista porque xa se sabe que os galegos e as galegas somos pesimistas, ou non? No, Eduardo, non, para nada. Ves? Non, Eduardo. Iso é o que pensa a xente de fora. Parvadas da xente de fora. Nós non somos pesimistas, Eduardo. É certo, porque alá a mediados do século XIX, cando estábamos nos aí en boga, dicían os de fora que os galegos e as galegas éramos pesimistas. Síguemolo dicindo. Ah, bueno. Xa non lo di, menos mal, vamos avanzando. Imos evolucionando. Pero se queda claro, como non lles consideran pesimistas, non saben o que padecíamos nós. Así que se te parece, Eduardo, por que non imos un exemplo práctico? De que? Pois de que non somos pesimistas, que somos outra cousa. Ah, aí falaches. Moi ben. Pois para que vexades que controlamos todo o amplo espectro de visual, imos facer un tutorial de YouTube. Parece vos, ver así, en vivo e en directo. Volvémonos a meter en fariña, veña, dalle. Entón imos interpretar dos personaxes. Moi ben, Eduardo. Eu, verdade, como propoño eu, va a ser un moi sinxelo, moi doado, vou facer de home galego. Xa estás, ese Eduardo Pondal. Ves da beira do río Jones, rompes o galegómetro. Pero para que se vexa que aquí é carto metido, que hai moito investimento, que hai orzamento, pois, Eduardo, imos poñer un complemento directo. Unha boina. E toma outro indirecto, que para iso temos tanta produción de eucaliptos. Ah, moi ben, o palillo. Ben, pero como dous non discuten, se un non quere, fai falta un segundo personaxe. Unha muller neste caso. Rosalía, vas facer dunha muller de fora. A ver onde me mandas, tío. Unha turista, que che parece? A ver... Que sei eu, de Teruel. Teruel existe? É que se existirá, como non vai existir? Que, pois existe. Está en Aragón, non? Está por donde Mediterráneo, A supoño. Virgen del Pilar di... Voulle poñer algún complemento. Turista, non? Sí, efectivamente. Unha cámara e unha guía, Ah, por unha guía, exemplo. moi ben. Espera que... No, dicen de Teruel, non a nena do exorcista, tampouco te poñas... He dicho, he hecho, hubiese ido, hubiese vuelto. Oye, É unha actriz de método, É difícil, le non? dices... Sí. Moi ben. ¿Son laístas ou leístas? Non sei. Efectivamente, así que imos comprobar en vivo e en directo que os galegos e as galegas non somos pesimistas, que somos outra cousa. Acción! Oye, mira que es bonita Galicia, ¿eh? Sí. Pero sempre chove. Tan verde, con tantos árboles. ¿Qué naturaleza tenéis? Acaba todo ardendo no verán. Mira, estoy viendo aquí Playa de Traba, que tenéis unas playas espectaculares, kilométricas. E non hai Dios que se bañe, que está agua congelada. Y los paisajes que tenéis, que son, ya te lo digo, preciosos, sus valles, sus montañas, las vacas. Así están as estradas, apegadas de curvas. Rías, tenéis rías. Son únicas en el mundo, como mucho un fiordo, pero una ría... E obrigan a facer pontes para atravesalas. Lengua propia, tenéis una lengua vuestra. Tiene que ser, no sé, muy atractivo eso, ¿no? Xa casi ninguén a fala. Universidades. Claro, con tanto campo, tenéis muchos campus universitarios. Para que despois os rapaces acaben traballando fora. La catedral. La de Santiago, las otras también, pero la de Santiago es hermosísima. Tiene dos fachadas, una fuera y otra dentro.
sempre está en obras. De verdad es imposible. El Camino de Santiago. Seguro que o apóstolo non está enterrado aí. Marisco, que sabe a mar, es como si comieras mar. Está carísimo. Fiestas populares, que tenéis muchísimas. Botellóns e músicos mal pagados. Festivales de música. Nunca tocan bandas galegas. 3 aeropuertos, tenéis 3 aeropuertos. E logo imos coller avión a Porto. Otra cosa que os tocó un premio Nobel. Escribe en español. Pementos de Padrón. Algúns pican. Sea la cultura... Se me ha ido la olla. Se me ha ido mogollón. Bótanse a nós, bótanse a nós. La cultura. Perdone, rectifica. Se me ha ido mogollón. Quería decir la muralla de Lugo. Vai bella. Meigas. Mitoloxía. Queimada. Paripé para turistas. Licor café. Non che deixan facer na casa. Galloso. Luar. Luar. Home, Luar está ben. Sí. Luar está ben. Pero tamén che digo, son falagalloso. A ver, de verdad, es que tenéis que tener más orgullo de lo vuestro. Sois muy pesimistas. A ver como te explico. Que debe ser a única de fora, porque ti es de fora, non? A ver, te lo he dicho. Os galegos e as galegas non somos pesimistas. O que pasa é que non nos gusta presumir. Aí está, é moito menos fachendear. Somos cunha elegancia e unha modestia digna dun pobo bo e xeneroso. Pero que nos sobra é orgullo. Así que para rematar de fermentar este viño, imos coller un pouquiño de orgullo en forma de ovo. Ovo de galiña ou galo, que tanto ten. Así que imos fermentar este viño. Dalle pa dentro, Rosalía, con un poquinho de orgullo. Volvemos ao curral e collemos este ovo para que fermente o noso viño cun pouco máis de autoestima. Aí vai. E agora que hai que facer? Airealo. Agora hai que remexelo un pouco, hai que agardar, e mentres imos dando outro premio. Donas e cabaleiros, nenas, chavalada, rapazada, xente toda con todos e todos vos. Malva, TikToker. TikToker? Sí. Temos que meternos aí nós tamén. Sí, porque non temos Instagram, pero non temos que ver un TikToker. TikToker molaba. Hola a todos. Bueno, eu aquí síntome un poquinho fora de lugar como TikToker, eu non fago música, pero sí que é certo que desde que empecé a ter algo de visibilidade nas redes, para mí sempre foi como moi importante pois demostrarlle a todo o mundo hai moitísimos proxectos chulísimos literarios e musicais na Galiza dos que non están tendo visibilidade nos nosos propios medios que deberían estar promocionando todo isto. Entón, xa desde un principio, pois eu intentei facer recopilacións, diferentes tipos de música, rock, pop, tradicional, de todo, non? Porque eu cando fun a estudar fora, cando era máis nova, deme conta de que eu quería enseñarlle a todo o mundo, xente de todos os países, mirade que podemos ofrecer nosos a xente de Galiza e tal. Foime moi difícil atopar naquel momento, era no 2015, que xa había moitísima oferta, pero eu non sabía onde atopala. E agora teño o privilexio, e opino que a responsabilidade da xente que fai contido para as redes non cambiarse o castelán cando empezamos a ter un poquinho de visibilidade, e tamén é moi importante facer contido para nós, non solamente intentar ter proxección para todas partes, sino celebrar o noso e facer contido para nós. Eu quería tamén, agora que estou esta oportunidade de falar aquí ante de todos, celebrar o papel dunha persoa que penso que está facendo moito ben pola música galega nas redes, que é Rodri Míguez, que de feito está aquí. Un aplauso para Rodri, que está facendo moitísimo traballo visibilizando música, cancións, grupos, festivais, todo en Galiza, reivindicando a importancia da música en galego, da nosa representación nos festivais e todo. E agora vou empezar ca primeira categoría, que, aquí veñen os finalistas, sí, de categoría de jazz e músicas improvisadas. Lucía Martínez and the Fearless. David Regueiro Trío featuring Alexandre Cavaliere. Valentín Caamaño.
levo todo o día pensando, non digas La La Land cando chegues aí, e tócame jazz. Bueno, a persoa que, bueno, o proxecto que premiado é David Regueiro Trío featuring Alexandre Cavaliere. Boa noite, parabéns para Valen e para Lucía, un aplauso, por favor. Na banda somos 4, quero lembrarme dos meus compañeiros, de Gonzalo Mendonça, que estará en Lisboa agora mesmo, de Juima Estévez, que está en Bueu. Quero agradecerlles a súa amizade e o seu apoio absoluto sempre nos meus proxectos. A Alexandre Cavaliere, que se non está tocando por aí estará en Bruselas, que lle deu unha dimensión absolutamente maravillosa a este disco que sacamos que se chama Perfect Match. Quero lembrarme tamén de María Llauger, que fixo o deseño do disco, de Diego Viavesada, que fixo un traballo maravilloso no audio e nos vídeos, de Luneda, de Nave de Lata, Xenof, e Jazz de Ría, que fixeron posible este proxecto. Quero lembrarme tamén de todos os músicos cos que toco, de Ismael Cabaleiro e todos os demais, dos músicos e as músicas coas que teño tocado, porque sen elas non sería o músico que son hoxe. De paso, quero darvos as grazas a todos que facedes música en Galiza, os que estáis aquí e os que non, porque aportades cultura e beleza a este país, máis da que xa ten. E por último, quero lembrarme de Esteban e de Vítor, da Casa das Crechas, por facer dese lugar o templo do Jazz Manús en Galiza, e por creer en min tamén para facelo. E por último, quero xa despedirme adicándolle este recoñecemento a miña familia e a miña parella. Moitísimas grazas. A seguinte categoría sería pop e indie. Banda Aldaolado. Blanco Palamera. Si estamos mejor lejos, golosas, las fuerzas que se tocan explotan. Quédate preso, Monboy. quédate preso, que no se tengo miedo, por eso loco, quédate preso. O proxecto premiado é Monboy. Boas noites. Bueno, en primeiro lugar, moitísimas grazas a todas e a todos por este recoñecemento. Grazas á banda ao lado, grazas a Blanco Palamera tamén por compartir este recoñecemento. E nós somos unha banda pequena como a maioría, creo, moitas as que estamos aquí. A veces as forzas flaquean un pouquiño, pero este recoñecemento que nos dades de verdade é moi importante para nós, así que moitas grazas por eso. E eu quería dedicarlle este premio aos meus pais,
creo que vamos a dedicarlle tamén este premio ás nosas parellas que nos soportan tamén. A toda a xente que traballou en Monboi todo este tempo que levamos, desde 2019, que nos sentimos super orgullosos de toda a xente que traballou con nós, que me sinto super orgulloso destes rapaces que están aquí, el tamén, e que moitas grazas, que viva a música galega. A seguinte categoría, música infantil. Pacolas. Villaván. Porque o fin cae na conta de que teño que marchar a vivir unha aventura. Tanto abono Brais das Hortas. me pasou. Aquí eu non paraba, misma canto daba e agora onde vou. O proxecto premiado é Villaván. Pois ala, Paulo, se estás por aí, levántate e anda. E ven hasta aquí, Bueno, moitísimas gracias ás bodegas Martín Codas e á Asociación de Músicos o Vivo. Todo este jaleo no que estamos metidos ahora mismo empezou cun caderno esquecido nun fallado, un caderno que era dunha rapaza que se chama Eva, e que tiña dibuixados uns personaxes que foron o principio de toda esta historia, que este conto musicado que se chama A Árbore dos Desexos. Ahora mismo Eva debe estar, bueno, a moqueta debe estar empapada. E, pois eso, agradecerlle a ela, porque sin a súa inspiración en forma dese caderno cuberto de pó, nada desto sería posible. Agradecer tamén a Inés, Paulo, Borja e Iria, que non está aquí, o seu talento e a súa predisposición para todo este lío no que se envolvín sin que se dera moito conta. Agradecer tamén a Uxía García, se me olvida, Josito Porto, Susana San Pedro, Rocío Jiménez e creo que non se me esquece nada máis. E Zacarías Ofacas, que colaboraron en todo este proceso, e sin eles non sería posible que estiéramos aquí en Riba hoxe, tan nerviosos como estamos, por lo menos eu, e dando as gracias a todos. Enhoraboa tamén a Pacolas e a Brais polo seu traballo. Hai un nivel de la puta hostia. E nada, vémonos. Moitas gracias. E agora a última categoría que me toca presentar, que me fai moita ilusión, de Artista Emerxente. Fillas de Casandra. Sergio de Miguel. Lontreira. O proxecto premiado é Sergio de Miguel.
Moitas gracias. Primeiro que nada, quería felicitar aos meus compañeiros, fillas de Casandra e Lonteira. Un forte aplauso, por favor. Quería tamén dar as grazas ás bodegas Martín Kodax por fomentar a cultura en Galicia, moi importante. Tamén a Asociación de Músicas ao Vivo por ter estos premios tan bons. Agradecer a todas as persoas que están involucradas no proxecto Atlántida, que é o meu último álbum, dende todos os músicos, enxeñeiros, todo. Moitas grazas a todos tamén por ser parte disto. E, por último, a todos e todas os que votaron por min nestos premios, moitas grazas e hasta pronto. Ella, ti por diante ou por detrás. Ai, que ganas, Eduardo, de ver o noso viño embotellado, etiquetado e todo. Sí, pero habrá que embotellarlo, Que non? ganas, claro, embotellado, etiquetado. Embotellamos o viño e servimos, non? Tedes ganas de probalo? Sí, Home, se queres veña aí, que corra o viño, veña que corra o viño. Pois, vamos, A que ver, facemos? primeiro de todo, temos que buscarlle un nome. Que nome lle poñemos, Eduardo? Un nome para o noso viño. Ben, da Pois non igual. se me ocurre nada, O primeiro de todo, para que nos inspire, temos que ter unha imaxe potente, Eduardo, porque agora a palabra xa non se leva tanto. Efectivamente, sempre se dixo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Iso, Entón, a ver, que pensades vos que ten que levar a etiqueta do noso viño? Oh, xa está. Un músico ou unha música galega, non? Xa, pero desta hora está a maioría no bar, xa, non Sí, queda tamén alguén. é certo, que non creo que quede ningún, alguén. xa. No, no bar non están. Non. No, porque despois ás 11:30 na posgala hai unha festa. Hai festa, Eduardo. Entón estos agardan por si gratis. Onde hai festa? No bar O Diaño, en Pontevedra. Así que vémonos todos a partir das 11:30 ali, bebendo e movendo o esquelete. Que ganas teño de mover este esquelete que Bueno, leva tanto 11:30. tempo ali metida naquela furna no Panteón de Galegas Ilustres. 11:30 se rematamos, claro. Que nunca se sabe, nunca se sabe. Ben, pero deixame a min o do músico, xa sei Sí. que el vou coller. Pero mira que non hai músicos No, aquí. por Músicas escoller. de Pero todo xa, tipo. Por non facer tanto percorrido, a ver, Curros, vente por aquí, anda. Curriños, vente, Curriños, vente. Ben, temos aquí a Curros. A ver, é percusionista, pero... Bueno, pero convalida, non? Como músico. Moi ben. Fortísimo aplauso para o noso percusionista Curros Enríquez. Curros desde Celanova, que vos chourizos en Celanova. Moi ben, para ver, Ben, ahora, a ver. sin presión, verdade? Sin tensión, verdade? É moi importante que, en primeiro lugar, non perdas musicalidade, pero despois tenta ser etnolóxicamente moi galaico. Eduardo, a ver. Pobre. Por favor. Estámoslo poñendo nun apuro. Sí, eu creo que sí. Eu creo que hai que... Faltalle non está algo, mal, faltalle algo, Está ben. Faltalle algo. Hai que meterlle algo. Mostrar algo máis, non? Que Tetilla. Que dis, home, que dis? Como tetilla? No, párame. Non todo se reduce a Pero iso. que estou Non de ves que vos está para todos e de os murguía, públicos. de verdad. Menos mal que hoxe deixei cos nenos e cos cans. De verdad, estou sempre pensando no mesmo. Mentes que enturentas. Tetilla non queixo de tetilla. Ah, moi ben, perfecto. Evidentemente ten que haber unha representación da nosa gastronomía. Trae todo, me trae todo. Tampouco, está a tetilla, está así un pouco... Bueno, que é que os anos pasan, verdad? Os anos pasan. Pois digo eu. che diga? Volve o leite, porque xa sabedes que os postres Ímoslle sacar a lácteos protección. nin se crean nin se destruen, transfórmanse. Entón, ímoslle sacar a protección. volveu aos inicios. Que maravilla. Non te mal. Mira, e xa está. Metidos en gastronomía, vou coller aquí eu, mirade, traído dende o propio Parlamento de Galicia, chourizos, Veña. verdade? Vamos a meter chourizos. Un colar aí. de Aí chorizo. está, mira Ai, que, ben. bueno, vai mellorando, Máis gastronomía, máis Eu creo gastronomía. que lle podíamos meter a Santísima Trinidade Galega, nabo, nabiza e grelo. Nabo, vas meter nabo, seguro. Vou meter a man e vou sacar un nabo, a ver se o atopo. A min, Sí, porque está duro, espera, un momento. Está ou non está? Sí que está aquí. Está. Aquí hai un nabo. Aí está. Un nabo, Curros, nabiza e grelo. Mira, temos versas, xa está. Chegaros ben. Digo, Mira, no, é que hai de verdad nabo. Ai, non o pensaches, non o pensou, que hai tanto nabo. nabo no panorama musical galego. É un naval por momentos. Así que para Abonda de nabos, abonda de nabos. Sí, para contrarrestar, imoslle meter parrocha. Parrocha! Máis parrocha na música galega.
Ti aí. Moita máis parrocha, toma... Ou perrecha. Aí tes. Moi ben. E que máis? Eu creo que lle tiñamos que meter, eu que sei, algo do mar, non? Non tras por aí unha vaca. Digo xa, para pechar o círculo. Si, unha vaca. Aquí hai unha vaca. Que é? É unha frixona. Que home, que é un panda. Que máis dá, si todo ven de fora? Home, xa, un pouco de rigor histórico. Bueno, vea, pois veña. Ora imos meter algo do mar. Efectivamente, o noso viño ten que ter esencias mariñas. Mira, Curros, como es percusionista, dúas cunchas de vieira, que che parece, Dalle aí, dalle. Porque os galegos e as galegas facemos música con calquera cousa. E que máis? Que máis? Vimos meter tamén, como non podía ser de outro xeito, unhas patas de polvo. Mira por aquí, a ferver. Polvo de Marrocos. Esto sí que é fusión musical. Polvo de Marrocos, estilo feira. Moi ben. Ora saltamos do mar ao monte, non? O noso monte ten que estar aí dentro do noso viño. Un monte vizoso, un monte rico, un eólico. Tamén está certo, efectivamente, que temos o montizado de eólicos. E que máis? Un animal do monte tamén, non? Non pode faltar un xabarín, verdade? Que xabarín, un koala con cría e todo. Veña. Un koala. Que están moito máis de actualidade. Estámoslo deixando... Mira, ti vai soplando. Sopla, ti non me jodas, sopla que verso cobras. Veña, sopla aí. Dalle, nunca... Que percusionista non é de vento. E falando de soplar, non pode faltar o noso instrumento vernáculo. Aí vai, veña. Mira, o equipo completo. Mira, No woman, no cry. A gaita move o muiño, mira que bonito. Moi ben. Eu creo, que galegada. para deixalo todo ben pechado, fai falta algo atlántico. Sí, algo moi atlántico. Moi atlántico. Ai, creo que aquí no peto teño algo que non pode ser máis atlántico. 1, 2, 3... 4 tickets da OPE9! O máis atlántico que temos no país. Aí neses tickets deixamos os músicos e as músicas galegas os nosos cartos. Moi ben. Máis atlántico imposible, É un coito que se abonda, non? Vale, pois ahora intenta representar todo que hai dentro dese viño. Por favor, sé etnolóxicamente complexo, pero tamén que teña esencias do mar, do Cantábrico e do Atlántico. Atlántico, sobre todo, atlantismo, moito atlantismo. Faltalle algo. No, sí. Faltalle algo. Xa sei o que lle falta. Faltalle, pero sobra a gaita, eso seguro. Que te disparo, Que temos por aí? Eu creo que un toque afroitado. Afroitado, entón imos meter... aquí o ingrediente amorodos, que son un froito atlántico propios do noso país. Curriños, va pra boquiña. A la boquiña, veña. Dalle, mételle ben. Que quede ben afroitado. Que ansiedad. Trai, que sigo eu, que xa estou afeito. Veña, abre esa boquiña. Aí está, perfecto, veña. Quen entra máis, veña. Dalle o rabo. Pa que? Pero tú crees, es un desperdicio, hai que reciclalo todo. Esta verdura é como leituga. Bueno, desde la nova, Veña, imos sacar a foto xa para o noso viño. Foto para etiqueta. Aí vai, Sorrí un pouco. Espera, que vamos a prender aquí. Foto. E aí o temos! Zaragollada! O viño da nosa gala! A partir de agora en todos os bares, tascas e cuchitriles de Galicia. Estarás contento, non? Sí, E ora bebémolo, non? Non, Eduardo, aínda non. Por favor, que ansiedade tes, Eduardo. Non, agora temos que entregar máis premios, Eduardo. Con todas e con todos vos, Andrea González, directora do ICFEN, coordinadora do Departamento de Producción do Conservatorio de Vigo. Forte bater de palmas. Vaime dando. Boas noites, grazas Manu e Músicas ao Vivo por convidarme a facer entrega destes premios, que ademais tócanme moi de cerca, na propia pel, porque eu son músico, son pianista, xa con 8 anos tiña moi claro que quería adicarme á música, o que non sabía era que tamén ia ser unha gran apaixonada da xestión cultural. Por iso,
podo facerme unha idea do enorme esforzo que hai detrás de todos estes proxectos, tanto musicais como culturais de xestión. Así que podo imaginarme eses choros, esas risas, esos momentos de superación e tamén eses sentimentos de satisfacción cando as cousas saen, cando as cousas se paren, ese momento no que eres capaz de compartir co público unha propia creación e, ademais, levar o nome da nosa terra, o nome de Galicia, tan alto. Por iso, quero dar as felicidades tanto a todos os finalistas como os premiados e tamén a noraboa a toda a organización porque está sendo unha gala de primeirísimo nivel. Moitísimas grazas. A min tócame facer as entregas e os nomeamentos dos premios Organistrum e comezamos cos proxectos finalistas da categoría de salas. Sala Rebullón. A Coruxo. Sala Paz Gatos. E o proxecto premiado é a Sala Rebullón. Bueno, moitísimas grazas a todas e todos. Sobre todo, quero darlle as gracias a toda a veciñanza comuneira de Tameiga e a súa comunidade de Montes, porque sin eles non sería posible este proxecto. Darlle as gracias pola súa resistencia contra a especulación. E nada, continuaremos outros 6 anos máis, se Zeus quere e Odín tamén. E nada, moitísimas gracias. Esperamos a vervos a todos alá. Gracias. Continuamos e agora imos coa categoría de festival e os premios finalistas son... Festival Alternativo Millo Verde. Canteira Fest. Foliada da Fonsagrada. Gustaríame convidar para facer entrega deste premio ao director da GADIC, a Jacobo Sutil. E o premio desta categoría é Foliada da Fonsagrada.
Bueno, hola a todos. Vou facer dúas cousiñas moi rápidas, que presentarnos e facer unha petición, vale? Somos un grupo de rapaces e rapazas de 27, 26, 25 anos e menos, que fai 8 anos, no 2015, nos deu a toleada de intentar facer un punto de encontro ali a 960 metros de altitude do mar na montaña lucense, intentar toda esa herdanza que recibimos de nosos avós, de nosos bisavós, pola en común para traer xente de toda Galicia. Houve xente que nos dixo que era unha Tolura, Fonsagrada está a 1 hora de Lugo, a 1 hora e 20 de Ponferrada, 2 horas de Oviedo. Quen iba a vir a Fonsagrada para que tocaran as gaitas? Pois hoxe estamos aquí recollendo un agradecemento de todos vós. Os agradecementos vai faceros o meu compañeiro Adrián, pero recollemos un premio a todas esas gaiteiras e a todas esas bailadoras que hoxe, por desgracia, non poden estar aquí recollendo. Vale. Só unha petición, non sei se hai por aí algún conselleiro da Xunta de Galicia, se anda por aí. Gostaríame interpelalo personalmente. Bueno, pois, se non fago aquí en público, vale. Bueno, non sei se anda por aí, é que non o sei, porque a mão non a levanta. Se entendeu a gala, se non poñemos o traductor. Pero está ben bastante, non? Non, digo isto, o tema do idioma, antes de nada, porque no último estudio sobre o Estado galego recolleuse que o 30% da mocidade galega non sabe escribir en galego e o 28% dos menores de 20 anos non saben falar galego. Simplemente para que a Xunta de Galicia sepa que dentro de 10 anos, cando esteamos aquí nos 20 premios Martín Kovacs, porque esta xente vai a seguir, poden seguir mantendo maiorías absolutas en Galicia, pero non lles vai quedar galego ningún ao que gobernar, porque Galiza somos nós, a xente máis a fala. Nada, eu para concluir, grazas, casualmente, temos aí nominados que viñeron este ano a foliada, Ailá, Pansenfrón, Terrae, e dúas delas casualmente foron premiadas nestes premios. E nada, non me queda... bueno, e o resto de nominados, Millo Verde, Canteira Fest, este premio tamén é voso, non sei onde estades, pero... É compartido, e nada, por... Dá xenio ver o gremio así unido e vide en decembro pola Fonsagrada que, como dixo tamén Manuele, que este festival tamén é medio urbano, aínda que sexamos medio tradis, así que bueno, que sigamos levamos 7 edicións, pois outras 7 máis parando os coches nas rúas. Moitas gracias. E agora imos coa categoría de proxectos de comunicación e difusión musical. Os proxectos finalistas son... O recanto do Corcovado. Galician Tunes. Quack FM. Gustaríame convidar ao escenario a Miguel Anxo Fernández Lores, Concello de Pontevedra. E o proxecto premiado desta categoría é Galicia iTunes. Moitas grazas
aos músicos por este recoñecemento. Fainos doble ilusión sabendo que ven do propio sector, compartilo tamén cos outros dos proxectos. Galicia Tunes leva máis de 15 anos acompañando a nosa música nas principais feiras e festivais do mundo. Son máis de 700 proxectos os que están incluídos na plataforma. Moitos deles estades aquí, así que este premio tamén é voso. Desde Agadic queremos compartilo con Sara, con María, con Vanessa e con Javi de Triskelia polo traballo que fan. E se hai que personalizar... Este é un traballo colectivo e se hai que personalizar isto, quero facelo no equipo de comunicación de Agadic, en Ana Rosales e Ana Miragalla, polo cariño e empeño que lle poñen a difundir a cultura e a música galegas. E este é un exemplo deles. Moitas grazas. Aquí volvemos. Donas e cabaleiros, con todos e todas vós, a Xunta Directiva da Asociación de Músicas ao vivo. Forte, bravo, xeneroso, bater de palmas. Bueno, boa noite. Moitos parabéns a todas as premiadas e aos premiados. Xa sei que levades aquí longo rato que tendes moita gana de beber viño, pero quero darvos a nosa benvida e estamos moi contentos porque son os 10º premios Martín Kodax da Música, que non é pouco dicir que vivan estes premios Martín Kodax da Música. Felices 10 anos para todas e para todos. Están aquí lonxe estes chicos. Bueno, estes premios son unha plataforma para visibilizar, para apoiar, para poñer en valor a nosa música. Consideramos que a música galega é un elemento superpotente, que ten un poder transformador como a música de calquera outro lugar, pero a nosa ten algo especial e é que nosa. E consideramos que estes premios serven para poñer no centro, para dar visibilidade a estes proxectos feitos en Galicia. E tamén pensamos que estou un pouco nerviosa, a verdad. Tranqui. Creemos que é moi necesario, son moi necesarios para dignificar este valor da música. Creemos que a música é algo que cohesiona, creemos que é estratégicamente moi valioso, é algo a nivel socioeconómico moi valioso e dende o noso berce ata a nosa morte vai nos acompañar, así que parabéns tamén á xente que se presentou, parabéns á xente que non gañou o premio, non pasa nada, porque o importante destes premios é visibilizar o mogollón que somos e o bonito que é estar aquí rodeada de compañeiras e compañeiros que fan música en Galiza, moitos en galego e con toda esta coraxe, como falaba algún dos compañeiros, que é dende a independencia e con poucas ferramentas moitas veces, non? Levamos ningún ano de xunta directiva. Estes son os nosos primeiros premios. Entramos como xunta directiva despois de outubro dos premios do ano pasado. Un tempo despois empezamos a andaina. Queremos decir que somos unha asociación de músicas e músicos en activo. Eso é moi importante para elaborar estes premios, que traballamos dun xeito completamente asociativo. Estou a foliada da Fonsagrada agora aquí, a xente que ven das asociacións ben sabe o pulo que hai que dar para que as asociacións vayan adiante. E eu personalmente levo un ano como a presidenta e estou encantada de todo isto, non? E esta xunta creo que tamén vou nos nomear porque creo que é interesante. Aquí está Silvia Penide, Tomás Díez, Pati Castro, Xavi Castro e Pablo Lesuit. Sheila Patricia. Eu son Sheila Patricia.
Queremos animarvos a que vos asociedes. Estamos traballando para xerar vantaxes por ser socio de Músicas ao Vivo, pero consideramos que, ademais, ese valor asociativo para defender os nosos intereses, para facer moito máis que estes premios, é importante. Así que animámosvos, de verdade, facédeo e formade parte porque é apaixoante esta labor. Como colectivo somos máis fortes, así que vamos facernos fortes, xuntas. Bueno, destes vos conta de que non estamos en outubro, estamos a 7 de xuño e entón eso significa que volvemos ás datas habituais. Despois da pandemia e destes anos tan convulsos, creemos que é bonito voltar ás datas habituais, unificalo cos outros premios, non como María Casares, outros premios que hai das outras disciplinas artísticas tamén. Temos unha nova páxina web, e, bueno, vamos a explicarvos un pouco como funciona isto. Nos seleccionamos un xurado que fai unha votación de todas as propostas que se presentan. Aí quedan esas 3 propostas que vistedes aquí, que son votadas polas socias e socios de Músicas ao Vivo, a excepción da categoría de artista emerxente. Ese é o funcionamento. Quero dar os agradecementos, como é pertinente, dende calquera xestión, asociación e tremendo despliegue que hai aquí. O primeiro dos agradecementos que eu quero dar persoalmente, e creo que os meus compis tamén, isto non o consultei, é a anterior xunta directiva e a Manu pola facilidade que nos deron para poder chegar ata aquí. Grazas por todo o traballo. Grazas. Son 10 anos, vou rápido, temos ganas de viño. Grazas a toda a xente que formou parte desta xunta directiva e vades vir máis, así que preparadevos. Moitas grazas aos patrocinadores que nos acompañan dende o principio. Grazas de todo corazón. Moitas grazas aos proveedores que tamén nos acompañan dende hai moito tempo. Grazas a Víctor Lorenzo, que é o autor das melómanas das estatuiñas que vedes. Un aplauso moi especial e moi forte para toda a equipa técnica e de produción e para o dúo Vaguedades que están aquí levando a cabo isto, e para esta banda que representan a música aquí. Maravilloso. E, bueno, grazas a todas e a todos por vir. Queremos aproveitar este espazo para pedir que haxa máis espazos para a música galega nos grandes festivais, nas programacións culturais que haxa en Galicia. Estamos vendo moitas programacións grandes, moitas veces non vemos proxectos galegos. Queremos que o talento galego estea no centro da nosa cultura. Creemos que é moi importante. Os proxectos de fora molan, pero mola máis ter o orgullo de ter referentes para que as nenas e os nenos poidan seguir facendo música de Galicia en galego ou no idioma que lles dea a gana, a real gana, pero que poida haber cultura galega, que haxa un porvir para todas nós e para as que veñen detrás. Hoxe, bueno, pois xa está, xa o dixen todo. Mirade, quero brindar por vos, brindar pola música galega. Grazas, compis, desfrutade moito, e como vai de viño. E era o viño, meu ben, era o viño, e era o viño que me emborrachaba. E era o viño, meu ben, era o viño, e era o viño que eu tiña na xarra. Bueno, moitísimas grazas. Vamos a pedir ao presidente das adegas, Martín Codas, a Xan, que, por favor, que nos acompaña aquí para dar un premio moi especial. Vendo así unha botella tan grande impresiona. Boas noites a todas e a todos. É unha verdadeira honra para min, en nome de Bodegas Martín Codas, pois participar na entrega deste premio honorífico Martín Codas da Música, na súa 10ª edición. Como decían antes, ademais unha 10ª edición
adicada ao viño, non? Protagonista o viño. Unha mostra de que tanto a música e o viño son froitos dun traballo artesanal no que a paciencia, a paixón e o traballo duro son a base dun bo resultado. Dende Bodegas Martín Codas seguiremos, non? No noso ADN levamos pois o apoio a estas iniciativas, non? Como estes premios da música, o apoio a iniciativas tamén culturais, o Festival Outono Codax e os xa famosos Xoves de Codas. Moitas grazas a todas e a todos e por moitos anos máis gozando do bo facer da música galega. E agora quero vos presentar... Foi un 11 de novembro, día da festa do San Martiño, que nace en Boimorto María Luz Casal Paz, dona dunha carreira que é referente por excelencia e solidez. É unha das voces máis valoradas na escena europea. 20 discos narran a súa historia musical. Dende o primeiro momento a procura da profesionalidade é un obxectivo. Quere o mellor, non son ela como solista, senón no conxunto de profesionais cos que vai a traballar. Nos 80 participa na xira El rock de unha noche de verano, xunto a Leño e Miguel Ríos, todo un acontecemento sociomusical na España do momento. A roqueira Luz Casal completa o seu despegue. Afianza protagonismo na música pop rock española durante a década dos 80. Temas como Loca, Te dejé marchar e Non importa nada marcarán o seu futuro musical. O seu público é masivo e o seu recoñecemento unánime. Momento para aceptar a proposta de Pedro Almodóvar, que a levan a interpretar dúas cancións na película Tacones lejanos, Piensa en mí e Un año de amor. Esta banda sonora ofrecerá unha dimensión de Luz Casal non explorada que, entre outras consecuencias, abrirá as portas do éxito en Francia ata hoxe en día. Piensa en mí, es mi casa el templo donde me guardo. De retorno na casa natal, no 2012, Luz Casal decide iniciar un festival de música. O Festival da Luz é un proxecto pensado para a diversidade de manifestacións musicais, prendendo o foco en iniciativas locais e con carácter benéfico. Luz Casal lembra cando chegou a Madrid coa teima de ser cantante. O primeiro que fixo foi chamar por teléfono a persoas do mundiño da música que lle podían axudar. 40 anos máis tarde, e no medio dunha pandemia planetaria, Luz volveu a coller o teléfono para conversar con persoas que, confinadas, compartían o seu estado de ánimo co artista. Hola, ¿qué tal? Me han contado que quieres charlar. Llamo para saber cómo estás. Transmisora dunha fondura extraordinaria á hora de interpretar, tamén a maneira de construir a súa carreira artística é un paradigma para a comunidade artística. Seguro que hay más puertas abiertas. Nun ano pleno para a súa carreira, cunha xira de concertos en España e Francia e cun novo disco que deixa admirar unha vez máis toda a súa riqueza e delicadeza como intérprete e compositora para músicas ao vivo, é unha sorte de fantasía entregarlle o Premio Honorífico 2023 a Luz Casal. De mis flaquezas. É unha honra para nós entregar este premio honorífico a unha artista galega internacional como é Luz Casal. Está connosco aquí. Un aplauso para ela. Bueno, boas noites. Eu son ese tipo de galegas que falan moi mal o galego,
así que vou a decir unhas poucas palabras en unha mezcla que eu non sei como saldrá. Primeiro de todo, decir que estos premios levan o nome, aparte das bodegas, levan o nome dun juglar galego medieval do siglo XIII, máis menos. Eso háceme pensar en el último verso de un poema de Gil de Viedma que dice que los olvidos no son duraderos. Así que me hace bastante ilusión pensar, y este hecho es clarísimo, que ser una voz, y una voz que transmite y que dice cosas a la gente, más pronto o más tarde será bien recibida. Eu teño o cariño da xente de Galicia que me lo muestra de moitísimas maneras. Así que recibo con moitísimo gusto esta honra e ao mesmo tempo deciros que ha sido unhas horas moi entretenidas en las que he visto moitísimo talento en los pequeños fragmentos de vídeos que se han puesto. Hay muchísima variedad, ya lo sabía, a través del Festival da Luz he podido escoitar varias bandas, varios solistas, varias agrupacións folclóricas, de jazz, de cualquier tipo. Que haya tanta diversidade me parece que es una muestra magnífica de la salud de la música gallega. Moitísimas felicidades aos 15 ganadores, parabéns, e moitísimo ánimo a toda a xente que ha participado, a todos os músicos. Os deseo lo mejor y ya sabéis, si he de ser ejemplo de algo, es que yo persevero, llevo toda mi vida siendo una luchadora, porque cuando amas la música no hay frontera, no hay límite posible. Te costará más, pero si tienes esa intención, si tienes ese interés, lo conseguirás. Por esos 40 años dedicados a la música sin pausa y por casi otros 40 que deseo que ocurran. Y felicidades a todo el equipo por hacerlo tan bien y tan entretenido. Muchísimas felicidades a los dos que han intervenido haciéndonos pasar un rato agradable con sus bromas y sus cosas. Y en fin, muchísimas felicidades a todos, por lo que sea. Sí, unha cousa, ademais, que saibades que ao rematar hai unha festa no Bar Diaño. Antes o dixeron, non vaiades a tomalo a broma, Hai festa despois no Bar Diaño. Nos atopamos ali. Chega o mellor momento. Agora vai correr o viño. É a palabra máxica decir bar e ali van todos os músicos, todas as músicas. E ademais chamándose Diaño. Imos despedir como se merece esta gala, verdade, Rosalía? Sí, porque ata aquí, donas e cabaleiros, rapazada, chavalada, xente toda, chegou esta 10ª edición da gala Martín Kodax da Música. Parabéns a todas e a todos. Premiados, premiadas, non premiadas, non premiados. Parabéns por ser como sodes
e por facer o que facedes. Mais non marchedes, porque temos aquí o viño Zaragallada, o viño desta gala. Imos brindar por todas as bandas, artistas, agrupacións, salas, festivais e medios de comunicación nomeados, nomeadas e premiados e premiadas. Así que abrimos o viño e brindamos. Moi ben. Imos aquí, imos brindar por os nosos patrocinadores. Dalle por aquí, dalle por aquí. En primeiro lugar, un brinde polas bodegas Martín Coda. Ese brinde. Outro brinde polo Concello de Pontevedra. Pola Xunta de Galicia. Pola Deputación de Pontevedra. Un brinde tamén, como non, por Rosalía de Castro e Isabel Risco. Xa vou peneque. Un brinde por Eduardo Pondal e por quen está debaixo, o mesmísimo Fran Rey. Moitas gracias. Non é doado, ni moito menos, facer música para estes dous, así que un forte bater de palmas para a nosa super banda. Un forte bater de palmas para Félix Rodríguez, Fran Rey, DJ María Mendoza e Lu Fernández. A banda desta gala. E ainda lle tocaba outra, Veña. E lle tocamos outra. Despois dunha cunca, ven outra. Pero iso sí, que nos pille sempre, sempre brindando. Vamos arriba. Baile. Vamos. Veña que marchamos o diaño todos e todas. Arriba. ¡Vamos, Pontevedra! Mentres as trompetas anuncian tempestades que darán cumprido fin ás nosas vaguedades. Mentres o lume devora ferozos nosos montes e cantamos con debezo adiós ríos, adiós pontes. Vamos, Rosa! No deixas a negra sombra que se nos vai achegando. Abre unha botella de viño que a fin nos pille brindando, que a fin nos pille brindando. Na costa verdescente o balsa almaxe medra e a luz claudica ante a longa noite de pedra. No desierto ardente, co mesmo coraxe ardente, polas abertas fendas do raio transparente. Arriba! Cando deixas a negra son que se nos vai achegando. Abre unha botella de viño que a fin nos pille brindando, que a fin nos pille brindando. ¡Arriba Pontevedra! Que a fin nos pille brindando. ¡Arriba toda! ¡Veña! Que a fin nos pille brindando. Que a fin nos pille brindando. Que a fin nos pille brindando. Moitas gracias, Pontevedra. Foi un orgullo compartir con todos e todas vos esta noite. Somos o exemplo dun pobo bravo, o exemplo dun pobo creativo. ¡A bailar! Que a fin nos pille brindando. Que a fin nos pille brindando. Moitas gracias. Era un gabido os premios.
Martín Codas! O investimento capilar que fixemos foi o carallo. Ata sempre! Pontevedra! Obrigada! Vamos! Esta bandaza! Vamos. Un agradecemento forte, bravo e potente a todo o equipo que fixo posible esta gala, ao equipo técnico, aos mandos da nave nodriza, a xente de producción, a quen decorou todo este escenario, un grupo humano inigualable, unha máquina de construcción masiva, como sodes todas e todos vos. Veña, que esta xente quere Longa vida os premios Martín Codas e longa vida infinito máis alá a música galega.